Eu ia co rabaño, había 3 rabaños, en Santa María de Xeve, no lugar das Fontás, no lugar das Fontáns. Eu ia co rabaño, eu tocaba o corno, había 3 rabaños no lugar. Había cravas e ovelhas, eu chamei así, porque cravas e ovelhas é toda a misericórdia. Eu vinha co rabaño e xuntábamos aquí todos. Os 3 rabaños xuntábamos aquí nesta pleada, aquí non había alcoholitro, ni había nada. Aquí non había nada. Todo era isto, todo rellaño, todo, sin nada. E xuntábamos aquí todos. E se entraba despois a Serrano, e se me entraba unha ovelha no cierro, pois eu tiña que agarrar e pagar, sabes, pagalo. Tiven que pagar 5.000 pesetas, que non fui o mismo, Tiven que pagar 5.000 pesetas. E despois, como lle chaman, ia para arriba, e aquí, o guardia, a tunda, nós eu tiven que fuxir, eu que sei para onde tiven que fuxir. Tiven que fuxir un alejo a desviada e deixar quedar as ovelhas, ao rabaño, vá. É como a min todos, porque cando viñamos, éramos pequenas, que agora xa son velha, claro. Cando viñáramos éramos unhas chavalas pequenas. E despois, os rabaños, despois agora, Serrano isto, agora quedamos sin nada, sin alcoholitros, sin nada. Todo. Nós tamén temos unhas fincas, que dixan estes, que temos unhas fincas que eran rejadías de aquí, agora quedamos sin rejalar nada. Unha finca que ainda é de 10 ferrados de sembradura. Non, de 10 ferrados de sembradura. Non podemos rejar nada. Nadita. E así quedamos sin aguas, que quedamos sin monte, e quedamos sin todo. E sin ovelhas, que nós tiñamos 1.000 jardelas, e tivémolas que vender todas. Porque non as fixeron vender, porque non tiñamos onde as meter. Onde, como ele chama, onde as botar para o monte. Despois tivémolas que vender todas. Non. Tiñamos máis de 50 ovelhas. É como a nós todos. Isto antes era un pastizado moi importante para nosotros. Isto leváronos. A nosotros meteronos completamente nunha miseria. Meteron un callejón sin salida, que aquí tuveron que migrar moita xente. Tuvo que escapar daqui a consecuencia desta invasión que nos fixeron. Entonces, claro, aquí había cabezas de ganado vacuno e lanar e cabrío moi abundante. Había miles de cabezas. E nosotros tuvemos que desfacernos delas porque nos cerraron todo isto. E nosotros casi non podemos valernos. Plantaron os alcoholitos encima dos manantiales. E aquí secou a agua toda redonda, que agora están as beijas secas están pagando contribución por regadías e non son. Así que, polo tanto, esta é unha invasión que debe desaparecer. Este monte é de nosotros. E nosotros facemos a reclamación que isto ten que vir a nosotros. Son múltiples os abusos a que se ven sometidos os veciños. Santa María de Xove, parroquia afectada pola repoblación forestal, viu como seus montes se convertiron en plantacións de eucaliptos. Antigamente este monte era todo, claro, campo. Pastorizal que había para o pueblo de aquí, sostener os animales que tiñan, tanto en lanar como en vacuno, que había muchas cabezas. Pues lo cerraron y tuvimos que desfacernos dos animales, que non habían de telos, e outros pa aquí multábanos, e maltrataban o pueblo. Hasta incluso non nos deixaban apañar os trundos, o toxo. Eso foi verdad. E se botou uns anos. E despois ainda viño a guardia, se pescaba un piniño cortado no medio e non nos multaba por riba, no medio do toxo, que ainda viñan cacheando. Eu, claro, o de atrás non o recordo, pero eu o que recordo agora actual é de que de aquí quitaron moitos centos de millóns de pesetas do valor da madeira, dos cuales aquí non se invertiu nada na parroquia. E ainda por encima, para colmo, deixanos os montes totalmente intransitables, inservibles, porque como podemos ver, aquí arriba que están cortando na madeira, pois queda a rama toda tirada. Queda totalmente intransitable, o sea, non nace esquilme, non nace o pasto, non nace nada. E por outra parte, nós queremos que os montes volvan á parroquia de Santa María de Xeve, o sea, volvan aos veciños da parroquia de Santa María de Xeve, como foron naquele entonces, para que a produción do monte se invirta na parroquia. Porque todo o que, os cuartos que quitaron da madeira, aquí non se invirtiu nada. Entón os montes volven aos veciños outra vez. Os veciños pensan volver a comprar ganado vacuno para a riqueza da parroquia, non?